Ás 2 da tarde temos que falar de deporte, temos que falar de baloncesto. Imos conversar un ratiño con Luís Fraga, responsable máximo a nivel deportivo do baloncesto culleredo, estador do primeiro equipo, que pois a campaña que ven vai disfrutar de novo por terceiro ano consecutivo en a terceira federación, e que xa anda planificando a tempada e mentres coordinando tamén, pois por exemplo, as categorías inferiores e o ámbito feminino do clube, porque precisamente estes días, hoxe e mañá, andan con a Operación Altura para captar novos talentos dos equipos femininos. Luís Fraga, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Andas a todo en este verán, non paras? Pois sí, cando un asume responsabilidades, pois é o que lle queda, non? Que termina a competición e empieza o traballo de despacho e de prepista, como digo eu, non? Pois da búsqueda de xogadores, tanto para o primeiro equipo como para os equipos de categorías inferiores. Así mismo, pois os campos que vai realizando o club, non? Nestes meses de verano. Ahora que falas de campos, vaya éxito do de Alberto Corbacho, que rematou esta fin de semana, ademais a mí me parece que de xeito moi oportuno con a celebración da primeira edición dun campeonato de básquet 3x3, que agora coincide con esa pois a victoria da selección española na Copa do Mundo de baloncesto desas categorías. O básquet está en auge unha vez máis, non? Sí, o que fan as seleccións absolutas, tanto a masculina como a femenina, non? Que van dando resposta, pese a que se va xubilando xente, non vamos decir, lesións e outro tipo de cousas. Así mismo no campeonato do mundo, como diste, de 3x3, pois fai que moita xente pois se apunte ao carro, non? Normalmente unha cousa que se nota muitísimo é cando as seleccións baixan e non rinden, non? Entón parece como que hai menos chamativo e hai moita menos xente que se apunta a básquet. En líneas generais isto pasa en todos os deportes, non? Pero aquí quizás pois se note un pouco máis. E en canto que dice de o campus, pois sí, foi un campus, fixemos 2 campos consecutivos, uno de tecnificación que levou Armando, que tamén existiron cerca de 40 chavales, e que estuvo moi intenso e moi interesante, e despois Corby, en colaboración co club, pois todos os años fai o seu campus, e rematou este sábado con un 3x3, na que estiveron moitos equipos, un nivel alto, e a verdade, pasei o día inteiro vendo os partidos e vendo os concursos, e a verdade que estuvo moi ben organizado, tanto polo club como por Alberto Corbacho, e foi o éxito que esperemos que se repita anos venideros. Ahora que o dixo o do futuro, outro día pois aproveitaba e preguntaba ao propio Alberto como veía a súa continuidade. Decía que mentres lle aguanten os xeonllos, e daba a entender que o clube, que tiña que falar co clube, pero daba a entender que continuaba para a próxima campaña. Continuaremos con Alberto e co grosso do equipo. Como planificades a campaña? Bueno, este ano vai haber moitas caras nuevas. En principio, con Alberto, como ben Miguel, temos unha conversación pendiente, pero eu creo que non haberá problema. Sería un año máis, tanto colaborando co club na faceta de organizador de eventos e de entrenador de nenos pequenos, como de xogador. Pero xa te digo, de principio hai unha conversación pendiente, pero non. O normal é que continue unha temporada máis xogando con nos. E despois, pois, este ano va a haber bastantes baixas. En principio, xa Alberto Díaz nos comunicou que non iba a seguir. Tamén Cris Añón, pois, ha sido padre por segunda vez, tamén, pois, eso complica moito o poder seguir xogando, non? Probablemente tamén o deixe.
Ramiro tamén, o xogador argentino, despois de 2 temporadas aquí, pois vai buscar novos horizontes para establecerse en España ca súa dona, bueno, en principio, pois esas son as baixas máis sobresaentes. E, bueno, vendrán caras novas, seguro, e sobre todo seguiremos confiando nos xogadores da casa, non? Este ano ten que ser o ano de Jorge Martínez, ten que ser o ano de Marcos Iglesias, ten que ser o ano de Xián, Xune, que son xogadores que xa están vinculados ao primeiro equipo as últimas temporadas, pero que eran moi novos e bueno, que siguen sendo novos, porque son juniors de segundo ano, pois teñen que empezar a dar minutos de calidade, non? Para ter continuidade no equipo e que o club teña sentido de ser, non? Bueno, o club que será a terceira campaña consecutiva na categoría, tampouco está nada mal, non? Bueno, nos tuvimos nomais cun parón aí un descenso, pero desde a campaña 2018-19 menos unha, pues estuvimos en todas, non? En todas en esta categoría. Antes se chamaba SEBA, ahora por segundo ano consecutivo vai se chamar tercera FEP. Bueno, pues yo creo que o nivel do club, ¿no? Que se pode permitir o club tanto por organización como por sponsor, que é unha categoría moi interesante para o desenrolo dos xogadores, para que no club haya ilusión en as categorías inferiores de xogar no primeiro equipo, non? Creo que a terceira FEP cada ano é máis competitiva e é unha categoría divertida, máis divertida para o que a ve que para o que a xoga, non? Porque cando estás tan preto a veces do descenso, estás peleando, pois a diversión é mínima, a verdade. Luís, evidentemente, loitar por evitar o descenso, pois te mantén alerta. Si chegan opcións de ascenso, sería un reto, evidentemente, e económicamente podía ser moi complicado, pero pensastes en si se dan posibilidades, que posibilidades reais habería de afrontar unha competición máxima? E imagino que o reto sería considerable. Sí, vamos a ver, no club sempre falamos de que cando as cousas veñen de maneira deportiva, é dicir, si nos pues, facemos unha boa campaña e acabamos o ascenso, o club sempre se plantaría non renunciar e salir nesa categoría nas mellores condiciones posibles, non? Algo que sempre hemos falado, así pasou cando se ascendeu a Liga EVA en su momento, e cando se volveu a estender fai 3 anos despois dese ano de descenso, pois o mismo, o planteamento é o mismo, non? Buscar sponsors, buscar ayudas, bueno, a partir de aí, pues sí se intentaría salir en esa categoría, que en este caso sería la segunda FEP, pero necesitaríamos máis apoio do que tenemos, non? Estamos en un momento que necesitamos apoio, sobre todo por parte das institucións, nos a nivel privado, o traballo da xunta directiva, en especial do presidente, é moi bo, e sempre está buscando cartos de onde non os hai, consiguiendo que Trauma Core, por exemplo, siga con nós, que Herrera Core siga con nós, bueno, e algúns máis, non? Pero necesitaríamos a axuda, en este caso creo que a primeira axuda que ten que vir do Concello, non? Mais alá das pistas, creo que Culleredo, o Club Baloncesto Culleredo representa ao Concello de Culleredo de unha maneira moi representativa, porque xa o leva no nome en primeiro, e despois porque xa é un equipo conocido en toda España, a maneira de traballar, a maneira seria de actuar nas pistas, tanto a nivel de la tercera como a nivel de campeonatos de España. Este año volvimos a ir na categoría cadete, hemos ido ao campeonato de España, hemos sido un equipo alabado e reconocido por nosa maneira de facer do campeonato de España, despois de haber sido campeón galego. Entonces, bueno, eu creo que eso tamén merece un apoio para que si en ese momento ou ahora en tercera
terceira febre, pois estemos un pouquinho máis arropados e podamos conseguir metas, polo menos non ten que sufrir todos os anos, non como estamos sufrindo para salvar a categoría. E decías, falabas agora de categorías inferiores, estades estes días hoxe e mañá coa operación altura para os equipos femininos, non? Sí, estamos buscando xogadoras máis que nada, pois buscando centímetros, non? Creemos que no club hai nenas moi representativas do talento que precisamente nos levan a xogar campeonatos de España, pero estamos un pouco cortos en centímetros en algunas categorías, entonces, bueno, pues hemos decidido proponer una operación a altura para que tampouco exigimos unha gran altura, en mulleres unos 75 para arriba, non? Pero bueno, pois hai algunhas chiquillas que se han apuntado e que faremos unos entrenamientos, un par de entrenamientos con elas para conocerlas, para verlas, e ver se poden ter encaixe dentro do que o club, non? Pero sí que é necesario cada ano pois darnos visibilidade a este sentido, non? E despois xa non só as nenas que queran aprender a xogar, sino tamén para nenas que estén en outros clubs e que non estén a gusto, que tengan pretensións de mellorar, non? De cambiar ou tal, pois Culleredo ofrece esta posibilidad a través da población altura. Bueno, pois a ver se salen novos talentos. O clube leva facendo nos últimos anos, xa dende hai moitos anos, dende que eu estou aquí en Radio Culleredo, lembro xa o traballo coas categorías inferiores e agora, pois quizás se pode decir que un dos equipos, senón o clube con mellor traballo de canteira en Galicia. Luís Fraga, director deportivo do Tramacor Culleredo, moitísimas grazas por acompañarnos hoxe, que saia todo ben e que se vayan cumplindo esas obxectivos para planificar este ano o equipo, que xa falaremos nas próximas semanas cando vayan surdindo fichaxes. Grazas, un saúdo. Un saúdo, gracias a vos.